Saúdos, que tal? Antes que nada, moi contento de compartir con todos vos, compañeiros e telespectadores da canal Rías Baixas, esta nova andaina profesional. Imos a dedicar esta primeira ollada á actualidade o tema do turismo a partir dos espectaculares datos de ocupación que tivemos nas Rías Baixas. Situouse esta bisbarra no top 4 dos destinos turísticos do Estado. E o que é máis importante, con unha media de ocupación por enriba do 90%, o que constitúe unha excelente noticia económica transversal para toda a sociedade. Hai que ter en conta, non obstante, que en setembro probablemente os niveis de traballo descenderán como consecuencia da finalización dos contratos de tempada. E falando diso, nestes días precisamente vaise a producir a desaparición progresiva dos servicios de vixianza e socorrismo nos areais das nosas rías. É consecuencia de que os concellos firmaron normalmente ata mediados deste mes de setembro esas contratacións, pero temos un problema. Probablemente o mes de setembro será de novo quente. As previsións turísticas son importantes e, polo tanto, os concellos deberán revisar esa circunstancia. É evidente que teñen dificultades financeiras, pero é evidente tamén que ninguén discutirá que sempre será máis importante salvar unha soa vida humana que un desfase presupostario. É evidente que se queremos seguir no top dos destinos turísticos do Estado, hai que seguir prestando servicios, aínda no mes de setembro. Polo tanto, en areais como no que me atopo agora mesmo, é fundamental ter un servizo de socorristas para garantir a seguridade dos nosos bañistas. É un asunto que deberá repensar o sector, os concellos, as institucións, tamén probablemente a Xunta de Galicia, como o tipo de turismo cara ao que vamos. É sostible o modelo actual ou ten data de caducidade? Deberán pensalo. Por certo, falando dos riscos da saturación, que no fondo de eso se trata, tamén temos outra nova da semana que require, cando menos, unha breve reflexión. Feira Franca. É certo o que di o alcalde de Pontevedra, a nai de todas as festas, indiscutible. O mellor epílogo posible das festas de verán de Pontevedra, certo. Pero despois de 18 edicións, probablemente requira de alguna novidade. O debate está aberto desde o pasado domingo. De momento, non se produciron algunhas conclusións de relieve. Sería bo que saíra algo novo de todo iso. Necesitamos Feira Franca e por moito tempo. Boas noites.